Aínda que Sergio non estivo na xeira do día anterior, non se deu erguido. A ver, rapaciño. Esta xuventude parece que necesita dormir o doble. Vamos a dormir, Pois aí queda. Porén, o seu pai xa estaba á faena a primeira hora da mañá. Desde logo, con máis gañas co pinche. Litos, bótame unha mano. Hello. Onte axudei a botar la solera e, oxe, tengo mucho... Onte perdín o tempo axudándoles. Agora necesito un empurrón. E doulle gracias por ontes, a verdade, que nos axudou ali a estender a grava e o cemento e todo. Pero hoxe non podo, temos moita tella que colocar. Parece pequeno, pero leva máis de 1000 tellas, eu creo. Pois se queres man de obra xa estou eu. Oh, ahora sí. Ves, xa tes man de obra. Axuda e todo o que queres. Eu vou axudar ao meu pinche, tú tes agora outro pinche. Moi ben. Venga, vamos. Fíxime dormido porque quería estar un pouco máis na cama. E que estes entran ben cedo a traballar. A preguiza non puido con Sergio, que, a pesar do sono, ofreceuse a colaborar sen condicións no remate do pintado atendendo as explicacións do seu mestre. Hai que pintar esta verxa con cuidado para non manchar a parede. Vale, non te preocupes. Non creo que sea moi difícil, non? Non, máis ben es tener mania. Vale. Non é difícil pintar, pero dinme unhas pautas. Bueno, quedas aí que vou pintar a fachada. Anda, vai, déixame a min e non te preocupes que eu non mancho nada. O fillo de José María amosou todo o interese posible, e inda que xeito non parece que se dea moito coa brocha. A menos de 2 xornadas pro remate, calquera axuda é boa para empurrar a reforma. Chegados a este punto, xa o de manchar ou non manchar comeza a ser un dato menor. Matías empuñou firme a pistola e xa non mirou atrás. Mati, aquí arriba hai que tapar, que senón pintas nos a tella toda. Como fago eso? Nada, poñemos nós aquí, cando queres pintar aquí, traes un cartón de aí e aguantamos nós aquí. Tamén me mancharon a mí la parede con formigón e non dixen nada. Amigo Matías, cousas de ser a última fichaxe do equipo. Hai que gañarse o respecto no correndo no campo. Que vai alitos con cartón tapándolle, senón escusou de lavar o tellado. Aínda que a obra mellorou moito coa construción da nova soleira e o pintado da vivenda, moitas tarefas quedan por rematar. A tella do garaxe parece non avanzar como debería e a placa de formigón semella agora un pouco apagada. É por iso que o xefe de obra decidiu recomendar ao propietario coller a mangueira. Mandelle a José lavar ben o suelo e despois, nada, queremos lle dar unha man de pintura para que quede máis bonita. Nese afán por deixar algo máis bonita a traseira da vivenda, ocupa un posto prioritario a colocación das plantas. Sen as persoas indicadas para facer esta tarefa, a decoración terá que correr a cargo de algún destes tres. Por suposto, ninguén parece ofrecerse a tal chollo, mas para labores de cata sempre hai voluntarios. Chegaron as 11:30, 12, xa dixo José María, para baixo comelo pincho. E aí non hai que esperar nada, ni unha tella máis, ni un gancho máis. Xa era hora de descansaremos un pouco. Estamos traballando tanto. Home, xa non paramos. Pois non vos preocupedes, que despois eu a razón lle vou dicir nada. Eso é. Acabamos de puñar a de tella e... Aí dar unha volta no cuadro. Unha volta no cuadro, un baño na piscina. Homelo, sin Cando problema. chega a Rosa, acabamos a tella. Vale. Eu non sei se lle estará dicindo que andamos en cuadro xogando ao fútbol e na piscina. Espero que non, Agora pouco vos queda. Si, ó. 2 hiladas por un lado e por outra parte 4 xa dá. Pois un pinchiño é... Bueno, pero andamos. Isto é o que hai que fazer. O optimismo do pinche resulta entrañável. O que para el son 2 ringleiras por un lado e por outra 4 significa afrontar case a metade dun lado, moito máis da metade do outro, facer o cumio e rematar os laterais. Case nada. Tanto é así que tanto Litos como Adrián apenas baixaron do tellado e deixaron todo o pintado da soleira a cargo do bo de José María. Cando o axudante da albañalaría se deu conta, metade da xornada xa ia no limbo. Tuvemos medio día aí para poñer medio tellado. É que parece que non, pero... tira dos cuadris, O propietario do outeiro debeu ollar que o ritmo baixaba xunto co palé da tella e, sen o dubidar, agarrou a cerámica ao lombo para evitar calquera tipo de retraso na reforma. A verdade é que José María che bon pinche. Estaba a máquina ocupada e subía a tella ao ombro como se fora un telladista de verdade. Sen apenas distraccións na quinta feira, o equipo de reformas pareceu organizado. Mentres Matías pintaba a vivenda, Sergio recortaba as reixas e José María atacaba o chan. Mais cando o chollo é repetitivo, calquera mosquiña que ande polo aire pode semellar un plan entretido. Que, Matías, como vas? Un calor,
Bueno, pero darache pon a voltiña no cual, non? Veña, vamos. Eu vou no rojo. Vas perder. Vou ganar. Non, no. Sergio quería dar una volta no quad. Vamos. Bueno, de Litos xa mo espero, pero de Matías sí que pensei que era un pouco máis serio. Ante un traballo tan tedioso como o pintado, a simple idea de despistar algo á vista da parede branca parece case necesidade. Sergio e Matías, como non podía ser doutro xeito, atoparon un cómplice de garantías en Litos que os foi acompañar ao circuito e o pintor recolleu unha excusa galega perfecta para a ocasión. É que nos liaron. Sergio liounos e deixámonos liar. Se alguén gañou nesa tola carreira foi a paz absoluta do xefe de obra de Galicia Bonita. Daquela eles foron dar unha volta por aí cos quads, eu dixenlle que non iba, que quería acabar co tallado. Hola. Hola, Ros, que tal? Ben, bueno, xa falta pouquiño. Sí, queda meio os cumios e bueno, 4 cousas. E a soleira que tal quedou? Pois quedou bastante ben, a verdad, para ser así tan grande. É grandísima, mira que botaches horas. Sí, esta noite. Tes que repasala un pouquiño, non? Bueno, vimos na volta. E os demais onde están? Pois os demais, non sei, creo que iban aí ao mercado, non sei onde iban. Eu, como sempre, pois, tocoume cubrilos. Boas. Boas. Que? Xa tes soleira? É boa, Boa. Boa Pequena demais. non é. A casa xa está pintada, a tella case Sí, xa acabada. Bueno, Sí. Pero bueno, oín algo de facer unha churrasqueira aí, non sei. Quedou de facer unha churrasqueira e churrasqueira non está nin un proxecto. a ver, a intención era recuperar un pouco ese espazo que tiñas así medio abandonado, que se ve que churrasco moi a miúdo non faz, Pois casualmente tiña un pa mañán. Mire ti. Home, se tes un churrasco pa mañán podémolo mirar, o que pasa é que imos un pouco sustos, non, Adri? Sí, eu ainda teño que acabar aí a tella. Quería facer unha mesa para que non se vira aí eso tan vacío. Entre recoller todo e poñer as plantas, o tempo vaise. Agora ven máis xoves a última hora cunha churrasqueira, vendo que queda todo por recoller, que hai que facer ainda unha mesa para ali, colocar as plantas, bueno, non sei. Ten razón, José María, a ver, é que non nos vai dar tempo, non nos chegan as horas. No, tempo, a ver, hai, no que pasa é que andamos xogando á pelota, andamos nos cuas, andamos na piscina. E entonces aí o tempo vais. Que andan aí? Pois estarán chegando. Nos cuartos? Foron co meu fillo, ben sei como é o meu fillo, e liáronse e ben sei como é o conto. De onde vindes? Eu veño de chamalos, que andaban en quad ali perdendo o tempo, e o Matías ten que traballar, eu. Ai, ti fochelos chamar, non? Eu veño en quad, vin andando. Porque só hai dous, Litos, porque só hai dous. Tamén nin disimular, saben, porque, a ver, ven a Rosa e veñen pintando o caneco cos cuadros, que se deixaran alo fora e viñeran andando, polo menos. Ves, é o que che dicía, tanto todo o día xogando e sí. enredando, pasando o tempo. Mira quen é, ao final, como se enteraba Rosa, Litos, cala a boca un pouquiño, vale? A mí jódeme que José María ande por detrás, dicindolle como que non traballamos, que andamos en quad, que andamos en tal, cando sabe que non é así. José María, non che falta razón. Tamén é certo que creo que mos liades un pouco, Sergio? Que che pedín que... Verdad que che pedín? Eu traballei. Sí, pero os líos gustan-vos moito. Eu que culpa teño de que os seus obreiros non teñan ganas de traballar? Non é excusa. Eles veñen aquí a traballar, non a pasar o tempo nas diversións que tendes por aquí. A min tampouco me gusta descubrir os chavales, pero se quedou choios sin facer. Que poderemos facer, Pois ti ben ves como estamos, Rosa, e ao final xa verás, imos acabar as tantas como sempre. E únicamente traer algo prefabricado á medida e chegar aí é nada máis que sentalo no sitio, senón se me teño que poñer a encofrar e facela xa olvídate. Nosa. Nada, intento eu mover aí uns contactos, a ver que podo conseguir pa mañán, depois aviso-te, vale, a primeira hora. Non queda nada, non queda. Eu xa sei que non é culpa vosa, pero non asudedes porque senón é que non acabamos, a quen queda colgada eres ti. Veña, gracias, José María. Vos, comigo pa lá. Tiña un cabreo de la hostia, porque claro, dixeronlle que estábamos a xogar, que Lito estaba na hamaca, que se andando nas motos, que se percina, e a ver, tamén ten razón. Non sei xa por onde empezar, de verdade, Podes empezar pola casa pintada, podes empezar pola estella, podes empezar pola soleira,
Podes empezar polos portóns que están pintados, podes empezar por onde E queiras. podo empezar pola piscina, podo empezar polo fútbol, podo empezar polos quads. E non estou todo o día aquí. E que casualidade. E ainda por encima, con unha actitude vacile. Cando a min me están chamando a atención porque non lle dábamos feito a grella. E eu justificando que non temos tempo. Eu creo que eso non tuvo culpa, nin xogar unha pachanga entre camión e camión de formigoneira. Andar un pouco nos quads ahora que é final de día. Home, un pouco de disfrute. A churrasqueira non se fixo porque non se puido facer. Non que che diga Adrián. No, para outro, desde logo, non tivemos, a ver. Esa soleira non é pequena, é pintar toda a casa, lavar toda a casa, todo o tellao, poñer a tella. Mira, moitas veces non acabamos as obras por falta de tempo. Pero unha cousa é a imaxen que vos dades. Eu non podo vir aquí co meu equipo dando a cara por vós, temos un equipo maravilloso, traballador, e que os da casa vexan que estades perdendo no tempo e que quedas sin grella. E que a parte a churrasqueira, eu xa lle dixera que non se iba a facer, pero vos decheslle a excusa para pedila. Claro, di, home, si, non tendes tempo, cando están por aí rascando a barriga. E eu que teño que facer? Defendervos, non? Pois dicir o que nos dices a nós, que non hai carto. E o Lito se tivera calado, pero ten máis que decir que a Rosa, que mira que ainda se mete na piscina, pero nin debaixo da auga cala. Isto non é cuestión de cartos, é cuestión de profesionalidade. Eu son unha profesional e vou buscar a maneira de que mañán as aquí unha churrasqueira. E non vos quero ver parados daqui a mañán que entregamos. Vale. Ben. Entendido? Pois veña. Pois xa basta de xogos, vou seguir traballando. Pro novo do equipo, ver a Rosa tan anoxada serviu para entoar o clásico "Equivoqueime e non o volverei facer". Pros outros, Hola. Que tal? Hola. Ti eres? Susana. A túa muller, non, José María? Ti eres lista, Viñaches o último día. Home, claro, para ver. O cambio. Notase. Parecía outra casa. A verdad, unha casa completamente diferente. Bueno, a ver, a verdad que nesta fronte, pois, non fixamos máis que pintar as reixas. Na parte do anexo non tiña destella, houve que colocala, pintar. A tella do garaxe está ben. Antes tiña uralita, estaba todo sucio, todo vello, e agora, pois, quedou noviño. E a tella aguanta ben, porque xa levou máis dun balonazo e aínda sigue aí. É unha pena que quedara sin peche. Bueno, son cousas que pasan, máis adiante podredes facelo. Ai, por nós vimos, que si siga a portería, siga a piscina, siga Ti os crees quads... que non vai haber choi? Xa hai outra esperando por ti, Litos. Bueno, pois... Pero a seguinte non vai ter piscina. Nin piscina, nin porterías, nin quads, nin nada. A ver, está claro que nas obras hai que ser serio, pero ten que haber momentos para todo. Habrá que traballar, mas ter momentos de carallada, non vai ser todo estar aí e traballar. Eu creo que a fronte, aínda sin peche, pois mellorou moito, xa se ve unha casa con outra presencia, aínda que a obra máis forte está na parte de atrás. Terémola que ir ver, non? Imos alá. Agora con a soleira, unha tella posta, a tella lavada, agora é moi diferente. Si agora ponen un porche aquí e queda criminal. Dende aquí ves a tella,